Os corredores do IES Baldo Asma acollen estes días unha exposición dos traballos artísticos da aula de plástica. Inspirados na obra El canto de las espigas da artista luguesa Maruja Mayo, estas reinterpretacións ao estilo das vangardas locen agora nestas paredes como resultado dunha homenaxe á pintora. Este ano adicouselle o Día das Artes Galegas a Maruja Mayo. E entón a Diputación de Lugo mandounos un material para que traballásemos cos rapaces, para dar a coñecer a súa figura. E entón eu traballei no curso de primeiro da ESO, en terceiro e en cuarto. E en primeiro da ESO o único que fixemos ou que estamos a facer é traballar cunha obra de Maruja Mayo, cun boceto dunha obra dela, El canto de las espigas, e están traballando con color, experimentando pois, as mezclas e un pouco sin máis. E en terceiro da ESO, que é o traballo que está actualmente exposto, o que fixemos foi falar de Maruja Mayo, de que pertenecía ao movimento surrealista, e explicarles tamén que, aparte do movimento surrealista, houve outros movimentos artísticos na primeira metade do século XX, que se chamaron vangardas, e para coñecelas un pouco, reinterpretamos este cuadro, este mesmo cuadro del canto de las espigas de Maruja Mayo, en 4 movimentos das vanguardias históricas: cubismo, fobismo, expresionismo e futurismo. Por un lado, outra homenaxe á figura de Maruja Mayo, e por outro, unha mostra da aplicación dos coñecementos de historia da arte á aula de plástica. Non é só vir e pintar e... Claro, claro, se trata de que coñezan, sobre todo, o contexto que relacionen, ¿no? Que todas os coñecementos están relacionados. E que para poder pintar ou para poder crear hai que saber que se fixo antes. De feito, moitos deles decían, ai, profe, que difícil é isto, cando nos parecía moi fácil o solo velo, ¿no? E o ver o proceso creativo ven que é moito máis complexo do que eles pensaban. Pola súa parte, o proxecto en cuarto da ESO traballouse directamente sobre o estilo surrealista, o que recolleu Maruja Mayo. O surrealismo apareceu nun momento onde o desenrolo da fotografía empezou a ser importante. Entón, a proposta foi facer fotos surrealistas. E entón, en eso estamos. Tamén me están vendo a complexidade que eso supón e a facilidade nestes tempos cos programas de edición que temos de imaxes, ¿no? Que non había nos anos 20. E é o que estamos a facer. Ninguén mellor que eles mesmos para contarnos o que aprenderon e como o fixeron. Me pareceu un traballo bastante bonito, non fácil, pensaba que era máis fácil do que en realidade é. Houve cousas que me gustaron, cuadros que me gustaron máis que outros, cuadros que me gustaron menos, cuadros que me costaron máis facelos que outros, etc. Que te pareceu a obra ou o que coñecestes desta artista Maruja Mayo? Pois eu xa lle dixen a Lola que me parecera unha bonita experiencia, e incluso máis que facendo exámenes, que aprendemos moito máis pintando e realizando os cuadros. Non sabíamos nada sobre este tema, sobre Maruja Mayo, nin sobre moitas cousas, nin as pinturas, nin... Foi unha bonita experiencia. E por outro lado sacastes a vosa creatividade interna en cada caso, como fixestes? Contádenos exactamente o que fostes facendo cada un. Sí, bueno, como dicía Jorge, ao principio pensábamos que era unha actividade pois que, bueno, pintar e xa está. Pero desde logo, despois da explicación de Lola, dependendo tamén da creatividade que teñas ou de cada un, salen as cousas ou non salen, por exemplo, no movimento, ou no expresionismo, ou no cubismo, pois tens que pensar máis as cousas, como poderías transmitir esta emoción, como poderías facer que os demais entendan os que queres expresar. A verdade é que costa algo. Este traballo cambiou vos o mellor o punto de vista que tiña sobre determinadas obras que ás veces non entendemos, non? Sí, desde logo, porque pasar de non saber nada, de mirar un cuadro de Picasso, a dicir son 4 cuadros mal postos, a despois entender que che quere dicir e que che quere contar, a verdade que cambia moito, miras aos cadros e a plástica en xeral de outra forma. Me pareció muy interesante el hecho de dibujar a nuestro propio estilo cualquier tipo de dibujo, dependiendo de lo que queramos, como cubista o expresivo, futurista. Todo depende de cómo nosotros queramos imaginarnos.
En una escuela, cuando uno estudia sobre este tipo de cosas, no tenemos esa tensión de tenerle tanto interés como para hacer un trabajo como este. Y es natural el hecho de que no tengamos, porque la mayoría de las veces siempre nos adentramos a otras cosas, pero adentrarnos a estas cosas sí que da un buen interés y un buen futuro para los futuros alumnos que vamos a estar trabajando.